Ben, o Bloque Nacionalista Galego considera que a decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de anular a suspensión do concurso eólico do anterior goberno autonómico decretada polo goberno Feijó, de considerar a resolución adoptada polo goberno Feijó manifestamente ilegal, de considerar que a Xunta do señor Feijó incurriu en desvío de poder, corrobora o que sempre dixo o Bloque Nacionalista Galego. A suspensión por parte do goberno Feijó do concurso eólico foi unha decisión autoritaria, caprichosa, irresponsável, manifestamente ilegal e unha decisión, ademais, con consecuencias moi graves para Galiza. Significou renunciar a desenvolver o noso sector eólico para que fora un factor de desenvolvemento do país e significou renunciar a posibilidade de crear miles de postos de traballo na nosa terra. Polo tanto, o señor Feijó ten que asumir as súas responsabilidades, ten que dar explicacións ao conxunto da sociedade galega, por eso o Bloque Nacionalista Galego insta ao señor Feijó a que concurra e compareza ante o Parlamento Galego, a que convoque un pleno extraordinario ante esta Cámara e dé explicacións á sociedade galega desta actuación tan irresponsable.